formándose, instruíndose este olema da banda de música Solfa de Santiago de Compostela. Bueno, venen de aquí ao lado, ¿no? Das Fontiñas, de unha asociación cultural que se crea, unha das actividades que fundan esta magnífica banda de música. Bueno, pues ellos, él es ese lema que leva Lucía de divertirse, divertirse ante todo, pero aprendendo. E divertirnos como tamén. Como no lugar. Como no. Bueno, saiba que esta banda xa foi premiada con diplomas no 7º Congreso de Bandas que se celebró pasado outono aquí en Santiago de Compostela. Merecidísimo, no, seguro. No, muy bien. No, a nivel das bandas de música en Galicia, agora mesmo goza dunha saúde fora de serie. E aquí...